Mozos e mozas que están facendo o campamento aquí na illa de San Simón. Son 50 rapaces e rapazas do Concello de Soutomaior e que a verdade é que vimos de estar con eles e o pasaron fenomenal. Son rapaces de 12 a 15 anos e que nos transmitiron que queren seguir vindo a facer este campamento porque a verdade é que con todo tipo de actividades que fixeron o pasaron genial. Teatro, temas de cine e alrededor deso pasaron estes 4 días e esas 3 noites. Por suposto, nas noites sempre foron máis divertidas, sempre as recordan como de máis juerga e esta noite prácticamente non dormiron, todos tiñan unhas caras, eu creo que moitas ganas xa de chegar á casa para atopar a súa cama e poder dormir en profundidade. Tamén, eu creo que é importante que vayan conocendo todo o que xira alrededor do noso Concello. Moitos xa conocen perfectamente o Concello e é bo que a veces coñezan tamén o patrimonio natural e o patrimonio que temos cerca do noso Concello. E, por lo tanto, eu creo que isto, ademais de ser un campamento de diversión e de ocio, é un campamento no que aprenden cousas, e creo que eso nas idades que están, entre 12 e 15 anos, é moi importante.